xa non saben o que inventar. Pero Elías, ti non sabes o que é o crossfit? Bueno, máis ou menos. A ver, en resumo, é un tipo de gimnasia que combinas acrobacias coa coreografía e xeralmente realizas en parellas ou en grupos. Realmente parece moi complicado. Eu creo que non podería facelo. Sí, e aínda máis para eles que acaban de actuar. Teñen que estar moi cansos. Acabo de lembrar cando nos tivemos as clases de acrobacias e de acrosport. Non se me daba nada ben. Eu recordo que un día un compañero noso caeu, pero gracias a que tiramos as colchonetas pois non se fixo nada. Falando de incidentes, recordas, Elías, a clase de galego na que te golpeaches a cabeza co ventá? Como Sí. nos ríamos? Si, ainda me quedan secuelas diso. Bueno, sen lugar a dubidas que non van a ter ningún problema son eles, que levan moito tempo practicando. Un segundo aplauso para todos os nenos de cuarto de primaria con a